imos ver que é un loop e que é un sample. Un sample é unha grabación breve de son, por exemplo, esta sección. Por outro lado, un loop fórmase a partir de un ou varios samples, ou sexa, se eu collo esta sección e a copio unha outra vez en forma de bucle, sería un loop. Un loop fórmase a partir de varios samples sincronizados, de xeito que este sample escollido, repetido unha outra vez en bucle, sería un loop. Imos probar a crear un loop. O primeiro que temos que facer é escoller ben o sample que va a formar o loop. Para poder facelo, é importante que aumentemos coa lupa. De xeito que podamos seleccionar ben onde empeza e acaba o sample. Imos probar. Aumentamos un pouco máis e probamos de novo. Sabemos onde empeza e onde acaba pola forma de onda. Aquí temos un golpe de música. Escoitamos a ver se queremos que o sample comece aquí. Ou ben se queremos que o sample comece un pouco despois, unha vez rematado o golpe anterior. Entón, imos seleccionar, neste caso, só esta parte. E vamos a facer un loop con ela. Como podemos facer? Pois podemos ir a editar e copiar. Tamén podemos utilizar o atallo de teclado control C. O que podemos facer agora é crear un ficheiro novo. En ese novo, copiamos con edición pegar. Agora temos nunha pestana o audio original, en outra temos o sample. Imos probar que tal se escoita. Vale, como facemos un loop? Pois o repetimos. De novo, lle damos a edición copiar, coa ferramenta selección, nos colocamos ao final do loop anterior. E aí, lle damos a pegar. Editar, pegar. Se queda separado, coa mesma ferramenta de selección, e tirando do título, o pegamos e probamos. O loop pode continuar copiando e pegando máis veces. As seguintes veces realmente non temos por que copiar primeiro, porque xa está en memoria. Bastaría con que nos colocáramos na liña de tempo e lle deramos a editar, pegar ou ben a control V. E así teríamos un loop feito con un só sample.